Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Pero, xa que estamos en contexto de reforma educativa, unha máis dentro das moitas que houve na democracia, a mí me gustaría lembrar aquí e pulsar un pouco a súa opinión sobre as primeiras veces que o Estado como tal, e refírome fundamentalmente ao Estado liberal, o moderantismo do século XIX, non? As décadas centrais do XIX, fundamentalmente, pois a Lei Moyano do 57 e todo o que eso supuso, non? E, quero dicir, ese cambio tan sustancial, non? Nos presupostos educativos do Estado, cando antes, fundamentalmente, pois había as universidades, había os mestres de órdenes religiosas, había, bueno, pois cierta vontade en xeral de instrucción pública, sobre todo despois da Ilustración, pero non estaba, digamos, regulamentado, non? A pregunta é, que lle parece ese esforzo do Estado liberal decimonónico por regulamentar tantas cousas, desde a codificación civil e penal derivadas das constitucións, non? E, desde logo, tamén a educación, non? Como o ve desde o seu punto de vista de experto? A meu experto, foi un proceso de construcción de Estado, está claro, non? Igual que se construía estradas ou, sobre todo, camiños de ferro para centralizar o país, para intentar controlizar o país, o proceso das reformas educativas, normalmente en casi todo o mundo, é feito para, bueno, aparte de instruir a población e de dar unha serie de habilidades profesionais e unha serie de cosas, tamén ten unha lógica de construcción de Estado. Estados Unidos, Horace en Francia, un pouco posterior ou nesa época máis ou menos, Jules Ferry, todos intentan crear sistemas educativos centralizados para, digamos, para instaurar unha serie de visións do mundo que reforcen o papel do Estado, non? Entón se crea un sistema educativo que, ao principio, con pouca efectividade, pero co tempo se vai vendo eficaz, que leve, digamos, imbua a población dunha serie de principios, basicamente, aparte da lectura, escritura, etc., a difusión do idioma, porque para un proceso de lesibilidade, non? De que para que o Estado poda, digamos, facerse comprender en todas as partes do Estado, e introducción unha especie de valores de lealtade ao Estado, un Estado que empeza a ser abstracto. Xa non era un poder de corte personal, como era do rei, sino que se obedece a un ente, digamos, abstracto, o cual se debe certa lealtade, certos dereitos de ciudadanía e certa submisión tamén, por exemplo, no caso do servicio militar ou noutro tipo de entes. Entón, se trata de crear certa lealtade a ese Estado, construída e se construe en boa parte a través do aparato escolar. Pero iso non só aquí, en todas partes. Sí, que es, ademais, desde logo, bueno, pues unha opción ideolóxica tamén, non? No sentido de que, al igual que os códigos, sobre todo os códigos posteriores ao napoleónico, non? Que procuraban unha uniformidade normativa, non? Pois tamén no eido educativo é evidente que bueno, hai unha concepción, digamos, ideolóxica, non? Detrás da introducción das normas, non? Das normas educativas. E isto nos leva a pensar, de alguna maneira, na disidencia, non? Es decir, tendo isto en conta, é todo positividade aí, falando incluso dese gusto por la lei escrita, por a lei positiva, non? E que se queda no camiño desto, non? É dicir, que ocorre pois con aqueles que pois defenden outra concepción do Estado ou aqueles que simplemente queren educarse a marxe do mesmo, non? É dicir, o que ocurría moitas veces, sobre todo na alta burguesía europea, que tiñan pois a figura do preceptor, ou ben ingresaban en entidades privadas, etc. Non? Pode ser, entón, que estemos ante unha especie, digamos, de totalización ideolóxica, non? Respecto a lo que había antes, non? A ver, se elimina moitas formas de educación, é certo, non? Claro. Primeiro se elimina,
se reduce o papel da Iglesia no papel escolar en toda Europa. Aquí tamén, en parte, no sentido de que, digamos, que se impón unha especie de currículum único. Antes falabas de uniformizar. É dicir, Sí, vale que poda xente tiña que ir á escola, pero por que tiñen que ir á escola todos co mesmo currículum? Porque eu podo entender que unha persona pode ir pues, que necesite escolarizarse, pero porque tienen que escolarizarse todos con o mesmo currículum, que aí está o truco do asunto, non? Podría haber pluralidade de currículums, por exemplo, de currícula, non? Podría haber, pues, uns ensina unha cousa, outros ensina outra, non? Pero se establece un único currículum formal ao cual, digamos, todos os nenos e nenas teñen que acceder. E ese currículum é editado en cada momento dende os gobernantes de cada época. Hai un libro que a mí me gusta moito, non sei se moi conocido, que se chama Historia Patria, da profesora Caroline Boyd, non? Que a mí me gusta porque vai explicando, vai colle os contidos dos libros de texto, colle os libros de texto, o que poñen neles os libros de historia, vai vendo como a historia do país vai cambiando según os sucesivos gobernos que ten España, pero que analiza pues hasta casi hasta a democracia. Pues estou falando de memoria, pero analiza desde 1850, desde a Lei Moyano, desde mediados do século XIX, hasta casi a contemporaneidade, non? Como van cambiando o contido dos libros ou do texto que ten que estudiar todos os nenos españoles en cada época, e vai cambiando según vai cambiando o goberno, pois se dan unhas cousas, se dan outras, se dan uns elementos históricos ou non se dan outros, non? E iso é a cuestión, efectivamente. Apóstase tamén por o mecanismo da escolarización. A escolarización pois, é unha ferramenta boa, ou por menos unha das ferramentas que existen no ensino, pero efectivamente se eluden outro tipo de ferramentas de ensino, non? Entón, se establece que todo o mundo ten que ir a unha especie de centro, que ten que estar cuns cursos, cuns currículos, e se olvida, por exemplo, o fenómeno do preceptor ou fenómenos alternativos de educación que podrían ser máis modulares, non? Tipo academias ou outro tipo de instituciones que formen modularmente, en vez de formar, digamos, un currículum compacto, que formen modularmente, en oficios ou en outro tipo de habilidades. E se opta por este modelo e se estende a todo o mundo. En principio, con deficiencias, pero despois ese modelo vai ser revelando exitoso co tempo. Sí, pero se esquecen outras formas de educación, porque unha cousa que teño claro é que moitas veces cando discuto con educadores se identifica a educación como escolarización. E a escolarización é moi importante, porque non hai formas de educarse en moitos aspectos. Eu veo, por exemplo, meus alumnos, ao mellor le preguntas de pagar teoría política ou así de filósofos, ao mellor non conocen filósofos políticos por lo que sea, porque non estudiaron, que sea así. Pero algúns deles, por exemplo, son eruditos en fútbol. Outros son eruditos en música. Eu veo rapazas eruditas en tipos de roupa, de vestimentas ou en cuestións que afectan ás tribus urbanas, en cosas desse estilo, porque unha rapaza pode ser erudito de verdade, que as edades infantiles ou edades xóvenes, quero decir, en temas que lle interesan, en cambio, outros temas, pois parece que non o saben tan ben. E non é tan educativo, por exemplo, por ler un libro por túa conta, sin que cho manden, pois ler unha revista, mirar páxinas de internet, pois ter discusións cultas con amigos ou con xente máis maior, non? Sí, sí. Ou as educacións parroquiales. Hai moitas formas de educar que non son escolares, porque a educación se circunscribe só ao que se aprende na escola, e o demais non se considera educación. Porque parece que porque está asociado ese currículum formal coa obtención de títulos habilitantes, non? E só o que aprendes nesas escolas é habilitante. O que aprendes ti por túa conta, pois lendo libros, ensayando, pois repito, en conversacións ou na propia práctica, non? Eso non é considerado habilitante. Non, e sin embargo, para cara a vida pode serlo e moito, non? Ben, claro. A figura, por exemplo, que es, bueno, que pode ser casi estrambótica en ocasións, non? Pero estos autoformados youtubers que marchan a Andorra e exponen os seus propios contidos e andan como a marxe do sistema, non? E, sin embargo, bueno, pues teñen un público e teñen unha difusión interesante, non? Aí tens un exemplo. Moitos deles son gamers, que son expertos en xogos. Obviamente, esas cosas non sei. Pero é que os rapaces dominan, bordan a erudición de verdade, en temas dos deles. E o explican tamén que a xente sígueos, non? E ganan dinheiro con ese seguimento, a través de monetizar todo eso, que non sei exactamente como se fai, pero sí que son capaces de ganar unha vida e vivir ben, a cosa de conocimientos que eles adquiriron, e adquiriron moitas veces fora do ámbito escolar. Por eso digo, por que circunscribirse só ao ámbito escolar?
Efectivamente, Ou aparte, aparte das diferencias que temos entre nós, en conocimientos e cosas por estilo, son adquiridos fora do ámbito escolar. Digo, efectivamente, a sí. idea é por que non aproveitar a escola? Pois non sei, supoño que non se podrá, eso sabedes máis os que se dedicades á pedagogía ou cosas por estilo, supoño que non se podrá, ou ao mellor non se quere, non sei, eso non me meto. Por que non pode modularse un pouco máis o ensino, non? Bueno, ahí hay una permanente contradicción, ¿no? Porque en reforma tras reforma se sabe que según pase un partido político a outro se cambia a lei educativa desde a democracia, ¿no? A LOMCE, la LOE, la LOMLOE, etcétera, etcétera, ¿no? Y todos van tendendo, curiosamente, a mí chámame a atención, para mí pareceme un pouco de contradicción, non? Tenden a eso que se chama ámbito competencial, que se refire, bueno, eso ven realmente do mundo do traballo, ser quen de facer, non? Unha cousa ou a outra, non? Pero claro, en todo isto que parece como moi creativo e que permite ao profesorado mellor pois facer o que se chama ahora situacións de aprendizaxe e o traballar por proxectos, que é máis antigo que eso, non? É dicir, pois vamos a estudiar o arsenal de Ferrol, pero vamos a ver cal era o papel da muller en unha demografía californiana como que se produzo no momento da eclosión todo só había homes traballando, non? E, polo tanto, pois, como era o papel da muller entre tanto home, por exemplo, ou como era a produción industrial dos barcos que mandaba facer o Marqués da Ensenada, é dicir, e todo centralizado en torno a eso. Pero eso choca, desde mi punto de vista, frontalmente con a idea do currículum, que o currículum é máis imposto que nunca. É dicir, como ben decía, a historia de España contase pois realmente segundo quere o goberno de turno, al final é un pouco así, non? Entonces, hai esa contradicción, non? Entre a espontaneidade suposta que proclama a pedagogía, digamos, no traballo por competencias, e a vez a existencia de un currículum moi pechado, non? Ou razonablemente pechado, non? Aínda que as comunidades autónomas o poden modificar, pero desde o meu punto de vista solo tangencialmente, non? Entón, bueno, aí creo que hai un corsé que os pedagogos pois non son quen de resolver, non? Como podemos traballar, digamos, de forma autónoma e a la vez temos que traballar sobre unos elementos xa deseñados desde arriba, non? Sí, no, pero Esa é a contradicción, non? o que vexo é que, na miña opinión, repito que o mellor estou metendo a pata, porque, repito, vos sabedes mellor que a min do meu traballo, eu falo como docente e no seu momento como discente, non? Decir, como unha persona que viviu o sistema educativo e que ahora traballa nele. Entón, o que veo que o currículum moitas veces é moi abstracto. Sí. É abstracto no sentido de que está imposto independentemente das necesidades ou dos gustos das persoas, non? Por exemplo. E non resolve problemas. Eu, por exemplo, digo, mira, podemos debatir a existencia ou non de Deus, pero claro, eso te implica conocer unha serie de filosofía. A mí, por exemplo, un debate que teño moitas veces eu comigo mismo, non? A existencia de Deus, estas cosas así todas, non? Bueno, pero eso me obligou pues, a aprender de biología, a aprender de física, rudimentariamente, obviamente, porque me levou a interesar o tema, a ver, la materia, de onde viene, a vida e tal, ese tipo de debate, non? Pero me levou a interesarme por eso. Por qué? Porque quería resolver un problema eu. Non? Claro, claro. Eu digo, pero non aprendín de forma abstracta, aprendín para resolver unha cuestión vital que teño eu, como outras persoas poden ter outros. Non? Por exemplo, se pode aprender a través de cousas que a xente lle interesen e podes dai sacar os currículos, pero ensinar en abstracto. Por exemplo, eu volvín á literatura do siglo de oro, porque a mí me interesan moito os temas da inflación, me interesan moito aqueles temas do século XVI e así, Sí. E topeime pues, con o Quijote falaba destas cosas, o Quijote falaba del Estado, por exemplo, nas novelas ejemplares hai moitas referentes a cosas deste estilo, non? Pero porque me interesaba a mí un problema. E a partir de aí fun buscando e topei pues, no século de oro, topei moitos autores que non conocía, pero tamén algúns que conocía. Pero tamén nos ensinaron de forma abstracta, tens que aprender isto, el lazarillo, tens que aprender isto, independentemente de que me resolva alguna quedanza vital, ou que me resolva un problema que teña eu filosófico ou mental, non? Entón, simplemente tens que aprender unha serie de autores que ni siquiera, moitas veces casi ni siquiera se leen, sino que se leen uns parágrafos e despois se repiten nun exame, non? Pero así non é a forma de aprender a ler buscando cosas. Entón, incluso, por exemplo, partindo dos xogos, estes que xogan os rapaces, bueno, pues, por exemplo, estas cosas que son de guerra, bueno, pues, saber como estes xogos de construcción de imperios, saber como se construye un imperio, como se... A partir de aí podes sacar un montón de cousas, non?
Efectivamente. Que lle sea útil para cousas que lles interesen na vida cotidiana. Digo, a mellor non se pode facer así. Non sei que non sou pedagogo, a mellor a dinámica dunha aula non pode ser así, non? Pero creo que o ensino ten esa lógica, que ti te ves que necesitas saber cousas para resolver un problema que tes ti. Efectivamente, Os rapaces eso é que o sepan esencial. os rapaces que lle gusta facer máquinas, ven que necesitan de cálculos, que necesitan de cousas, e van aprendendo sobre a marcha. Porque, claro, se te pos un currículum, por exemplo, nas matemáticas ou calquera disciplina, que tampouco repito que son ignorante, un currículum abstracto que non resolve problema ningún, pois pos teoría de consultos, pos unha serie de topoloxías, pos unha serie de que mellor non resolve un problema. Non, ben, dices, mira, se queres facer esta máquina, ou se queres facer unha ponte, ti que eres constructor ou eres así, que fuchicas, tens que calcular unha estrutura. Entón, tens que enseñarlle a partir de aí como se calcula unha estrutura, non? Efectivamente, A claro. parte do, bueno, obviamente hai que enseñar os rudimentos de lectura, escritura, matemáticas, cosas polo estilo básicas. Pero despois, non sei como facer. Digo que moitas veces, por eso, o currículum moitas veces veo cos rapaces nas cosas que lles gustan a eles, sí que se interesan e intentan dominalas, pero claro, eu non veo jaurías de rapaces a ver, sei, vídeos del Sí de las Niñas, no, con todos os respetos, que é unha obra que me gusta, pero descubríme despois, pero naquele momento non lles apetece ler, ou ler isto la Celestina, ou esta cosa, así que repito, unha gran obra, pero se ya pos así a puerta fría, como dicen os señores vendedores, non? Sin que lle valga para algo, pois é unha cousa que aprenden a como eludir, non? E despois, moitos deles, eu creo que lle collen odio a lectura desde entón. Sí, porque cando non lleves utilidade ás cousas é difícil primeiro memorizalas e logo, bueno, pues buscarles, acercarse con afecto a elas, non? Claro, é evidente, non? A mí isto, e falando de literatura do século de ouro e do XVI tamén, non? Hai moitas cousas que xa estaban postas, non? E que ao mellor habería que retomar de alguna maneira, non? Porque, excepto, como di vostede, excepto algúns párrafos para, digamos, reproducir nos libros de texto, apenas se sabe, pois, por exemplo, vostede que é experto na teoría do Estado, non? Pouco se sabe dos arbitristas ahora mesmo, de Azpilicueta, ou de Tomás de Mercado, que xa prácticamente deixou dito que non podes gastar máis do que tes, non? O Mariana, ou os que había antes. Claro, ou a Escola de Salamanca inteira, non? A Salamanca, ou en xeral, todo o arbitrismo. Pero, por exemplo, o arbitrismo, eu cheguei, por exemplo, a coloquio de los perros, porque un coloquio arbitrista. Pero a mí me dicen el coloquio de los perros, pues explica el coloquio de los perros, ou lo que sea así, que é un gran libro, cuidado, que Cervantes escribe moi ben, que é un genio, non? Ou a utopía no Quijote, non? Como a ínsula barataria de tal, como intenta gobernar. Pero para un estudiante de política é moi interesante. No, e tanto que interesante. Pode chegar ao Quijote e esas cosas desde outro punto de vista, pero non así, frío. Claro. Es que non sei como facelo, repito, non sei se se pode facer incluso técnicamente ou porque repito que non sei. Bueno, eso nunca me topei nesa tesitura. Probablemente requeriría alumnos excelentes e profesores excelentes e en un entorno ideal, que eso é complicadísimo, non? Un entorno prácticamente rusoniano, non? Es que moitas veces digo, a ver, calquer instituto actual, non? Ten uns medios fantásticos, ten profesores moi bons profesionais, que está dedican toda a vida ao estudio e a ese traballo. Teñen medios informáticos, teñen pequenas bibliotecas, teñen un ambiente, salas e cosas para xuntarse e falar. Porque esos rapaces a salida das aulas non van ás librerías, ás bibliotecas, a internet a buscar cousas sobre o que aprenderon na clase. Non é a miña experiencia, polo menos, pero igual agora cambiou. Non, que va. Que cos medios que teñen, sigue así. Cos medios que teñen, e dices que non teñen cartos, pero eu veo que teñen cartos para comprar botellas e cosas así, poucos veo eu que salen con bolsas. Claro, non un problema desde logo. Porque veo todos os días cando vou a traballar, cando salgo de traballar, que están con bolsas de o sea, 10 euros ou 15 euros teñen para comprar a botella, non? Pero con 10 euros en librerías de segunda man podes comprar 3, 4, 5 libros. E mesmo baixarte casi calquera cousa de internet, en PDF, non? Incluso, precisamente, a xente que non ten recursos pode acceder a medios de internet, se non é na casa, pois non no instituto, que pode baixar cousas ou ler prácticamente. Non? Por que non se uso esos medios?
Os medios usan un formato que, repito, que o rapaz tamén teñen dereito a divertirse e andar nas seus TikToks e nas súas cousas. Pero igual que o TikTok, tes uns artículos de revista fantásticos. Tes millóns de libros. Sí. Pensa, unha persona da miña xeración, cando era novo, no mellor dos casos, tiña acceso no instituto a 1000 libros, 2000 libros. Tiña que ir a bibliotecas antes, pois na universidade sí que temos acceso a máis libros, pero que ahora cualquier rapaz te crean ten millóns de libros. Sí, sí. Escribes todas as obras maestras da cultura. Hai que reparar no o que decía Antonio Escotado, non? Que un rapaz, calquera rapaz español, leva no mesmo peto a Enciclopedia Británica, se sabe buscar, non? No bolsillo, non? Máis que a Enciclopedia Británica, porque ten todas as obras de arte do mundo, se lle gusta o arte. Ten toda... Que me dera a min a esa edade poder escutar toda a música do mundo. Claro. Toda a música do mundo, clásica ou moderna. E cando eu andaba coa tesina e estas cousas que tiña que pegarme unhas palizas enormes de fotocopiar o anuario de Historia do Dereito e cosas destas, non? Que hoxe en día fago clic e xa o teño. É dicir, claro, es que é unha diferencia a hora de investigar, mesmo escribir, que non ten nada que ver co que había antes. Para un rapaz curioso, unha rapaza curiosa, que ten un montón de medios. Non sei, que repito que non son pedagogo, non sei se nas aulas se ensina a facer uso desas ferramentas. Ajá. Bueno, si se ensina, o que pasa é que o que parece complexo, eu que, bueno, pois estive moitos anos de director de un instituto, son inspector, pero vamos, coñezo o percal, non? E aí o gran problema se sabe que é a motivación. Non somos capaces de incitar a curiosidade. Sempre sale algún que xa sabe, non? Sempre hai algún alumno ou alumna pois fantástico que ten. Pero mesmo na universidade, a mí pásame cos alumnos de Historia do Dereito, por exemplo, que eu fago un pouco modestamente, non? Como fai vostede nas súas charlas. De paso que estou falando, pois eu que sei, do bullonismo, pois digo, podían lerse pois os 6 libros da República de Jan Bodin, non? Por exemplo. Pero dame a impresión de que queda aí, que non prospera, non? A sugerencia, non? E iso, claro, é difícil porque vivimos en un mundo de moita inmediatez, de TikTok, como decía antes, e que é complicado, pois, digamos, que a xente se centre nun traballo concienzudo, non? Digamos, que parte, además, do importante da historia económica dun pobo, non? Porque, al final, como vostede di sempre, sin traballo duro é difícil que fructifique casi ninguna cousa, non? Pero, bueno, en esas estamos. Temos moitos medios, pero moito ruido tamén normativo que cambia dun día para outro e bueno, pues, que fai a cousa moi compleja, non? Pero, bueno, dentro deso, a mí, si progresamos un pouco en teoría do Estado, digamos, non? A mí me gustaría repasar con vostede, pois, cando o Estado liberal afronta este tipo de reformas, que é o que o move a facelas, non? En primer lugar, evidentemente, o sistema constitucional, bueno, o cambio ese, como se di de forma un pouco cursi, o cambio de paradigma, non? Pero, que hai detrás, digamos, deses movimentos uniformadores, non? Non sei, me gustaría coñecer a súa opinión sobre esa reflexión sobre o Estado burgués, non? É dicir, cando se pasa do antigo réximen e se chega a un Estado que, bueno, pois que defende a soberanía nacional co tempo, etc., pero a la vez, pois, digamos, desarrolla toda unha ideoloxía, desde mi punto de vista, tan potente ou máis que a ideoloxía preexistente no antigo réximen, non? Que había 3 ou 4 cosas certas, pero, bueno, en fin, máis variabilidade desde o meu punto de vista, non? Entón, como podemos explicar esa transformación ideolóxica, non? Dentro do Estado, na evolución do Estado, non? Que é o proceso propio da construción dun Estado moderno. Correcto, eso é. É o propio proceso, pero non é un fenómeno. Además, os estados imitan uns aos outros. Estes fenómenos danse en outras partes, sobre todo en Prusia, coa educación prusiana, pero tamén en Francia, nos países do noso entorno, estes modelos vanse facendo. Se trata de crear lealtade a un ente novo, un ente corporativo novo. O Estado, como digo, muitas veces non ten existencia ontolóxica.
frente a un rei que ti o ves ali que lle pagas impostos a unha persona e esa persona ves como os gasta e cosas polo estilo, ti tens que pagar impostos non a un rei, sino a un ente abstracto, chamado baseado nunha nación. Entón necesitas crear unha sorte de legitimidade. Entón tens que explicar un pouco os atributos da nación, a historia, o idioma, non? E despois explicaron unha serie de valores que te ensinen isto. Algún malvado decía que se ensinaba, non creo que sea só eso, non? Pero algún malvado decía que ensinaba era a pagar impostos en caso de guerra, a pagar impostos sin protestar, o sea, crear unha legitimidade fiscal, e despois, no caso de que hubiera unha guerra, ir á guerra sin protestar. Aquí en España non sei se se deu ese fenómeno. En Rusia decían que os soldados alfabetos desertaban moito menos que os analfabetos. Anda. E que razón había para eso? Porque estaban xa imbuídos do espírito de lealtade a ese. Correcto. Sí. Non é só leal, non peleabas por ti, peleabas por un ente así como unha nación, por uns valores así universais, unha cousa así, non? E iso se construiu. Diciendo unha maldade, coñecían a existencia do contrato social, non? Sí, además o chaman por ellos mesmos e cosas por isto. Non, quero dicir que se construiu, que é un bello debate, isto é unha maldade tamén. Se é máis fácil manipular un alfabeto ou un analfabeto. De feito, é un debate eterno e interesantísimo, non? Que, por exemplo, pon en dialéctica, se queremos falar así, pois a idea primigenia da ilustración, que tampouco a ilustración é que sea uniforme, ni moito menos. Voltaire ten moi pouco que ver con Rousseau, xa o sabemos, non? Etcétera. Ou coa ilustración escocesa, que é distinto. Por exemplo, claro, non? Pero, cando chega o romanticismo, Vico, Herder, por exemplo, non? Bueno, aí hai unha reacción, digamos, sentimental, pero moi interesante, non? Da que quiso ver Isaiah Berlin, por exemplo, non? Falando destas cuestiones. E precisamente a crítica do romanticismo era moi sincera, no sentido de que decían, bueno, estos ilustrados, igual que fan códigos civiles e códigos penales, teñen unha solución para cada cousa, pero mellor as cousas non teñen todas a mesma solución, sempre, non? E iso a mí me parece unha idea bellísima, non? Que ten que ver un pouco, bueno, pois co espírito das cousas, non? E non sei se... Sí, reclama unha tradición, a tradición... A ver, este foi o debate, que se chama este autor, Rudolf Rocker, un nacionalismo e cultura, que é un libro relativamente pouco coñecido, era un anarquista de orixe austriaco, se me lembro mal, pero que el fala dunha especie de debate entre Kant e Herder. Kant era a ilustración así máis racional e Herder era a espírito, porque claro, pero Kant era un defensor acérrimo do Estado moderno, non? Que teña que ser suxeto a obediencia e que incluso a moralidade do propio Estado estaba por riba da moralidade previa ou personal. En cambio, Herder, coa idea de tradición, a tradición e ese tipo de costumes son un freno ao poder estatal. Efectivamente, eso é o que no que quería incidir, non? O que establece lealtades distintas do Estado. Efectivamente. E de aí que bueno, que sexa unha crítica constructiva, digamos, ¿no? Ao Estado liberal, non? Sí. Aínda que tivo non moito éxito, polo que parece, porque... No. Eu moitas veces pregunto no examen porque todo o mundo conoce a Kant, pero nadie conoce a Herder. Efectivamente. Os planes de estudio, non só na historia, en moitas asignaturas o componente ten un componente estatista, dictado polo goberno. O canon filosófico é parte dele. Bueno, efectivamente, eu coñecín a Marx no instituto, non? Naturalmente, pero coñecín a Hayek porque me dio la gana, quero dicir. Sí, no. Hai unha selección de autores. Non só unha selección de autores, é unha selección de textos. É dicir, non conoces de Platón, non? Platón liste el Timeo, non, todo o mundo lee a mesma cousa da caverna esa que está na República, non? Sí, a caverna e o Porque banquete... non lee a República. Porque se leen a República que se censura a música, se censura a poesía, que se establece unha especie de Estado casi totalitario. Eso non, é unha caverna con unhas ideas. Despois hai un par de frases de la crítica da razón pura e tal, non sei que, non sei cuánto, non? De los juicios sintéticos a priori, os juicios sintéticos a posteriori. Pero non estudias o autor, non sei o contexto, nin estudias os críticos do autor. A mellor non hai tempo, senón que estudias unhas frases concretas
que sabes que van a entrar. Efectivamente, sí, que son Solo explicas eso. autores nominados e seleccionados, non? É o que, por exemplo, na selectividade é o que hai, non? Tamén en filosofía, non? É para discutir, non sei se é unha cosa para seleccionar ou un examen que se chama, é un examen tipo reválida, un examen de Estado, que se chaman así. Sí, bueno, o que fan aí, digamos, como é unha proba que en xeral é sinxela, porque a proba o 90% da poboación que se presenta, cousa así, non? Eso quere decir que é moi difícil non é pasalo, o que sí ordena os rapaces e rapazas para a hora de entrar en prazas ofertadas por las diferentes facultades. E ademais garantiza que todos os nenos de España estudien o mismo. Efectivamente. Efectivamente. Porque, bueno, que non se consigue, xa hai autonomías que van bastante por libre. En algunhas cosas, pero me refiro. Se xa sin entrar en políticas, se imagina que son un profesor de literatura que teñe un canon distinto do oficial, non? Sí. E un autor de literatura que me gusta, porque sei que está moi discutido, que se chama García Viñó e ten un canon, non? Un canon de libros. Que difire pues, das novelas que ele escolle das que se ensinan no ensino, digamos, no canon que hai nos institutos oficial. Que pasa se un profesor explica o outro canon? Bueno, pues en realidade o que pasa é que... Simplemente pouco considere mellor. Eu, personalmente, moitos dos libros que cita Viñó, eu nin os conocía, os conocino despois, e moitos son moi interesantes, pero digamos que están excluídos ou apartados do canon oficial. Como eu repito, meu gusto non vale, pois o mellor o gusto o canon oficial e o bo, non me meto en eso. Que pasa se un profesor decide explicar libros do outro canon? Pois que pasa? Pois o problema é que cando chegan ao examen de Estado que chamamos, é dicir, a selectividade, ou a SABAO, como se chaman aquí, pois evidentemente non tendrá a mesma formación para poder pasar ese examen. No, o que pasará será que os nenos, as nenas, os pais, mire, señor, está moi ben que esas cosas que explicas, é unha literatura exquisita, pero faga a favor de explicar aos meus fillos o que entra no selectivo, que meu fillo quere ser químico ou quere ser enseñeiro e senón non lle dá nota de corte. Sí, eu supoño que na facultade sea diferente, que hai máis libertad, non? Na facultade, sí. E uno pode falar casi do que queira, espero, non? Dentro dun orden, sí, na facultade, sí, está xente máis especializada. Le digo que no instituto, eu creo que o que se busca é que todos sepan o mismo. E, además, é que no selectivo, por lo menos en miña experiencia, é que sabes o que vai entrar. No, claro, a por ciencia tanto, cierta. solo estudies eso. Opción A, opción B, faz os teus cálculos e estudias a parte que se pode caer. Non sei se cambiou. Non sei se cambiou o tema desde que estudiei eu. Pero bueno, está máis... O que chamaban o COU non era para aprender nada, é para aprender a probar un examen. Era un curso dedicado a sacar boa nota nun examen. Efectivamente, seguimos exactamente así. E entonces, claro, aí, al final, que ocorre con isto? Que, de alguna maneira, temos tamén pois unha visión uniforme de prácticamente todo, non? É un pouco, desde o meu punto de vista, é moi pouco creativo eso, non? Non, e non enriquece, porque ti ves que os rapaces falan e saben todos o mismo. Leron casi todos os mesmos libros, estudiaron as mesmas cousas. Cando o ideal sería que uns especializaran en literatura checa ou literatura francesa. Non que teñes o gusto ou que teñes o gusto musical, e que ellos, como sabedes, transmitillos aos demais, e os demais transmitilles isto. Pero ao final chega un sitio que todo o mundo lee o mismo. Lee o mismo, non, que si dixeres que o leas, non, que a xente dice lea a Kant. Non lean a Kant. Claro, non leron a Kant para nada. Leon aqueles fragmentos que entran e o examen de memoria e o repiten no examen de tal. Pero non creo que sea eso, quitando algunhas persoas, que eso faga mal a filosofía ou que faga mal a matemática ou que faga mal a historia, non? No, claro, e aí, desde logo, eso ten mal apaño, porque mentres el sistema este así, que ao mellor ten que estar, porque hai unha necesidade de ordenar os rapaces e rapazas no acceso a universidades, está claro. Ordenalo, sí, pero, por exemplo, pode facer estes sistemas de exámenes de centro, por exemplo. Sí, tamén, claro, aí estaría. En vez de exámenes, igual... Pero aí el Estado non se fía. Non se fía, claro. Pero digo que supoño, en outros países así, non sei se en España tamén é así, que ten certa lógica tamén porque digo, moitas veces nos temas, moitos temas centrais, por exemplo, que se refira a política, a cidadanía, cosas por o estilo, a única educación formal que decimos nosos homes é que aprenden na escola, ou no instituto.
Porque despois, a maior parte deles pues, fan a súa vida, pues, se dedican a química, a enxeñería, a matemática, outros son carpinteiros, outros, cada un se dedica ao seu traballo, outros son químicos, o sea, cada un fai as súas cousas, pero a única educación formal que levaron estas cousas é a escola. Por eso é importante que leven unha educación parecida. Claro. Iso non o van soltar. No, parece que non, que está todo como moi aquilatado, pero mesmo os que o fan, dame a impresión que o teñen tan interiorizado que ni siquiera reflexionan sobre isto, non? É dicir, marcharon estes, pois nos seguimos con o noso currículum e facemos este outro, e xa está, e non hai nada que falar, non? Non chegan a ninguna, digamos, profundidade epistemolóxica, é dicir, bueno, non sei, estamos falando de coñecemento, podemos ser máis creativos, o mellor, non? Pero, bueno, a cuestión é así, non? Entón, si volvemos un pouco xa para ir terminando e rematando, porque vamos sobre o tempo moi ben. Si retomamos un pouco isto que falábamos da crítica á ilustración, en sentido positivo, non? No sentido da reflexión sobre os uniformismos en xeral, non? Habería que imaginarse, pois, digamos, como eran as escolas no antigo réximen con mestres que, digamos, pois, podían falar casi de calquera cuestión, ¿no? En función de que los aparecía, digamos, bueno, estos mestres que aparecen reflectivos tamén na literatura, desde el varón rampante, que era autodidacta, ¿no? Hasta, pues, a lingua das bolboretas, ¿no? Que fala de un mestre, pois, ilustrado que trisca polo campo e consigue dos seus rapaces, pois, que amen o saber, que al final é do que se trata, ¿no? Entón, eu quería preguntarlle que lle parece que se perdeu daquela sensación que temos todos casi idílica un pouco, non? Dos mestres antiguos de... Non sería idílica, pero o que se quedaba era como certa espontaneidade. Quero dicir, eu leo, por exemplo, Etienne de la Boétie, non? Sí. Pero escribiu el Contra Uno aos 18 anos, 18 anos, non? Caramba, eso sí que non sabía. Es que non hai máis casos que este, quero dicir, non? Xa. A Islandia de Víctor Hugo foi escrito no 19. Vale, ao mellor non son grandes cosas, pero porque un rapaz de 18 anos de antes podía crear? Ou aqueles poetas que había antes, ou grandes matemáticos, non? Que moitas veces eran brillantes. Hoxe en día, ese tipo de cosas sería moi difícil quitar, porque te obligarían, digamos, a ciñete o teu curso, non vayas como máis para diante, non? Claro. Cando hai determinadas áreas do conocemento humano que se dan moi ben cando a xente nova. Matemáticos, por exemplo, acostumaban a ser xente moi nova e despois desenvolvían sobre aí, ou moitos poetas, por exemplo, moitos poetas eran adolescentes. Moitos dos que estudiamos a día de hoxe son adolescentes, cando escribiron boa parte das súas obras, non? Porque hoxe en día xa non se pode facer. Esa é unha boa pregunta, unha pregunta que para reflexión, que para o que estamos aquí esta mañán, non? E desde logo, non? Espontaneidade, porque antes, eu creo que antes, se te veían o teu mestre, o teu preceptor, na tua escola, que tiñas unha potencialidade, pois xa fomentaban, punto. E veían que aquilo era bo para ti, que te daban aquilo, e te daban máis, e te profundizaban naquele tema. Penso, eu non sei se era así. Pois que hoxendía non, hoxendía tens que seguir o currículo, tens que, ainda que seas un xenio das matemáticas, pois tens que estudiar cousas que a mellor non eres bo nelas. Sí. Compañero meu. Con unha diversidade taxonómica de materias realmente creativa. Por exemplo, eu sufría co dibuixo moito. Sí, está todo fragmentadísimo, non? Hai que pensar isto, non? Antiguamente, xa desde a República e antes, non? Os rapaces iban ao colexio con unha cosa que se chamaba enciclopedia, que teña diferentes materias, era un só libro, e non creo eu que salían da primaria con menos formación que hoxe en día, francamente. Non. Esa é unha cuestión para a reflexión, porque a mellor nos perdemos nos adxetivos, non? É dicir, ten que ser isto así, asao, pero o coñecemento ao final é unha cuestión de deixalo fruir tamén, non?
Sí, pero tamén hai veces que tens que ver ti que este rapazo, esta rapaza son pequenos xenios sen potencia neste tema, porque non o deixas crear un pouco, non? Porque tens que non os deixas un Bueno, pouco incentivas que vayan por aí, non? Non, teñen que seguir o currículum como demais e non poden saltarse anos, ainda que eles se sintan tal, teñen que ir aos correcto. ritmos. Aí está el problema, precisamente ese, que non se poden saltar nada, non? Sí que existen programas, por exemplo, por lo menos sobre o papel lo aguanta todo, non? De enriquecimiento curricular para xente supuestamente superdotada, que a sobredotación é unha cuestión de diagnóstico complexo realmente, non? Pero sí que existe sobre o papel, pero eso, hombre, tampouco consiste, eu penso que a xente está moi atarefada na clase como para poder chegar a ese nivel de concreción, non? Porque teñen que tirar sempre do principal que Pero ocorre. non só superdotación, eu tampouco creo exactamente na superdotación, pero as persoas, Eu tampouco, algunhas, non? teñen características, pero son mellores nunhas cosas que noutras. Eso tamén, seino por mí Sí, mismo, seino por mí mismo. os talentosos, non? Quero Non, decir, pero tes talento para unha cousa, pero non tes para outras, porque tes que saber de todo igual, non? A mí a política efectivamente. xa me gustaba de pequeno, e xa entendía dela de pequeno. Home, sei que tuve que seguir a cousa, pero, por exemplo, perdín veráns enteiros, non por perdelos, quer dicir, non aprendendo dibuxo, aprendendo a probar un examen de dibuxo, que é moi distinto. Claro, efectivamente. Que? Por certo, a mí dábaseme espantosamente mal tamén. Non, que non, ni a A mente, única proba é usted se acorda daquela, non sei se é un pouco máis xoven que eu, pero non sei se acorda aquellas probas que había que eran suficiencias, se chamaban, que tenías que ir en suño, se suspendías algo antes de setembro, tenías unha proba de suficiencia. sí. A única proba de suficiencia para mí foi unha mácula terrible no meu ánimo, non? Que a que tiven que ir foi de dibuxo, E precisamente. eu suspendía sistemáticamente. Pero non ten nada de malo o dibuxo, pero eu xa sei que non valgo para dibuxar, aínda que aprobe dibuxo non me podo dedicar profesionalmente a eso. Podo mellorar con respecto a mí mismo, pero non me podo dedicar a eso. De que nunca, desde que aprobei nunca máis collín unha cousa. Bueno, e unha É unha curiosidade. cousa que a mí me fascina, porque é moi, para min é fascinante ver como a xente dibuxa, ou como pinta, ou como fai planos. Bueno, Eu a mente non é capaz de doblar un plano, así desdoblalo e poñendo así como fan a xente así, ou cosas dese estilo. Pero a política sempre a entendín. Xa mo dixen os Efectivamente. profesores, non? Por chufar, me dedico a él a certo nivel, o sea que tampouco sería tan malo. Pero sí que entendía de pequeno. Entendía moi ben os homenajes ligios, os vasallajes, estas cosas todas que o veía na miña cabeza, o veía claro. Non? Pero outras persoas non. Efectivamente, e aparte é unha cousa casi de xeito natural, eso o ves enseguida, non? Desde a máis temprana xuventude, quen vale para algo moitas veces non o pode disimular, non? É algo con sustancial á persoa, non? Y entonces, bueno, eso, claro, congraciarlo con todo el papeleo, digamos, burocrático estatal, a veces resulta complejo por eso, porque hay una serie de cuestiones que veñen no papel y hay que, bueno, os funcionarios que somos obedientes, pues estamos obligados A cumplir. a cumplirlo y impartirlo como es natural, ¿no? Pero se te digo, por exemplo, na miña adolescencia, que el verán que pasei dibuxando, non era mellor que co profesor. Mira, eso non se vai dar ben, saber como facemos contigo. Pero, Sí. por que non colles estes libros, que sei, de Maquiavelo, outras cosas máis lendos, Claro, non? o Este faime un ámbito. traballo moi interesante sobre o xeito de dibujar os inventos de Paulo Uccello, que empezou con a perspectiva, por exemplo, que Sí. seguro que eso lle gustaría moito máis, non? O de Panofsky, estas cosas así. Todo, si a mí me cosas Claro. me gustan, capaz que eu non son capaz de facer. Bueno, o libro de Panofsky es buenísimo, non? Para quen non teña ni idea de arte, es un comenzo extraordinario, desde logo, non? Bueno, y xa para rematar unha curiosidade, bueno, unha confesión e unha curiosidade. A confesión, que sé que non lle gusta nada que se lo digan, pero bueno, que temos ante nós a un dos profesores máis lectores que se coñecen no entorno, non? No sentido que é célebre por leer unha enorme cantidad de libros a semana, non? Podemos confirmalo, verdad, profesor? Sí, pero non me gusta, o sea, é meu traballo. Non lle gusta nada, xa o sei. No, é meu traballo, é que intento facelo ben. Además, estou entrenado. Sí. Como dices, un señor de halterofilia levanta 100 kilos, eu non son capaz, pero sí, porque está entrenado. Estou entrenado con meu. Mira, y una última cuestión de curiosidade malsana. En que anda, profesor? Que traballo está enfrentando ahora mesmo? Ahora estou estudando, estou facendo un traballo sobre a alt-right americana, estou acabando, e
e despois estou estudiando agora política medioambiental, un tema que me interesa. Anda, qué Sí. curioso. Bueno, Pensamento eso... ecoloxista, e así pensamento político ecoloxista, cosas destas. Estou así me interesa moito. Pero bueno, sigo coas miñas cousas tamén. Teoría do Sí, no, Estado, no, claro, teoría do o Estado, Estado y políticas estas... públicas, cosas así. E pois preparando Bueno, as asignaturas. Son o- asignaturas no máster son moi específicas, de consultoría e así, tamén teño que mirar o que se fai. o sea que tarefa non falta, verdad? No, nunca falta. Non Bueno, falta. está ben eso da ecoloxía e desde un punto de vista como seu ten que dar para moitos, desde logo. No, de puntos de vista contrarios, que a mí, eu non me gusta ler só do meu. Unha persona ten que ler no seu e de los críticos, e aprender dos críticos tamén. Efectivamente. Bueno, profesor, pois agradecidísimos polo tempo que nos dedica. E, bueno, espero que non sexa a última vez. Seguramente haberá cuestións que preguntarlle no futuro si coa amabilidade que lle acompaña, non? Pois E, foi todo unha honra e unha excelente conversa. bueno, pois Quedo, como sempre, a túa disposición. nos tamén e decididamente, ademais, e moi agradecidos. E nada, pois desearle seguir con tanto éxito como ten. Que éxito. Y si no, tengo un éxito extraordinario, pues por la facilidad explicativa que por esa mente que, como se decía antes, que Dios le dio, ¿no? Voy a dar que momento. ilumina moita xente e aparte entretén moito, que non é fácil, ¿eh? Moitas gracias. O sea que, bueno, unha confesión mínima pola miña parte. Ás veces por cuestións de saúde, teño que ir ao gimnasio e a andar en unha cosa que se chama elíptica, coñecerá, non? Como é moi aburrido, é unha cosa terrible, pois normalmente nos cascos hai unha aplicación que se chama iVox e de aí te podes pasar podcast, non? Sí. E moitas veces vostede tenme acompañado no gimnasio, Bueno, fíjese. pois se sirve de algo que digo, home, para eso traballa un, non? Por menos Sirve moito, porque como nós tamén facemos estas cousas, ahora estou con unha historia do delito en España, ni máis ni menos, pois sempre colles de aquí a lá, e sobre todo eu debería incidir nas referencias bibliográficas súas que son extraordinarias e moi pouco coñecidas ás veces, non? E iso, a verdade é que axuda moito, para ver... Traballo meu, o de criba, non? Claro, eso axuda moito para ver... Leer e despois, non todo o que leo me é útil, pero bueno, vas cribando, co tempo vas escollendo o que a ti te parece interesante, o que pode aportar e son os que comento eu na lectura. Sí, no, esa dotación bibliográfica é extraordinaria, desde logo axuda moito a xente, o sea, que hai que seguir así, non? Porque abre moitas portas, non? Como sabe. Son fáciles de conseguir, porque se poden conseguir por internet, Bueno, comprando librerías, ahora todo é moi fácil, librerías tamén traballan moi ben, librerías físicas, consiguen casi calquera cousa. Claro, pero ás veces simplemente se trata de poder coñecerlos ou chegar a eles, porque, claro, non todo o mundo ten esa posibilidade, ese tino, non? Ese tino que chamaría eu para encontrar ou atopar cousas de verdadeiro valor, non? Que é o interesante. Bueno, pues, Miguel Anxo, moitísimas gracias. Gracias a ti. Espero que sea hasta moi pronto. Vale. Será pronto, entonces. Gracias a ti. Chao. Un placer. Chao, hasta logo. Chao.